Bueno, é hora xa van sendo horas, é de decir que non o tabaco. O venres foi o Día Galego sen tabaco e, dende logo, é un día sinalado no que todos temos que pensar, igual que cada día do ano, dos riscos que supón esta adicción. E hai que concienciarse, isto é unha adicción e isto estraga vidas e trae moitas consecuencias, porque xa dá igual aos fumadores que lle suba o Estado o prezo do paquete do tabaco. Seguen fumando. Dá igual que saibamos as consecuencias que ten en canto a enfermedades o de fumar, porque a xente segue fumando. Así que hai que concienciarse e hai que deixar o tabaco dunha vez por todas, porque seguimos vendo a xente co pitillo na man. E Yaiza, non falamos de xente maior, non falamos de xente nova, de mediana idade, e que afecta o tabaquismo a todas as idades, non? Temos que dicir que os datos din que 1 de cada 6 galegos é fumador e que, ademais, a idade mediana que se proba o tabaco por primeira vez anda polos 19 anos. Os máis enganchados, como vedes, os homes entre os 25 e os 44. Pero, a pesar destes datos, sí que é certo que desde o ano 2005, hai 20 anos, antes de que entrase en vigor esa lei antitabaco, temos que dicir que naquel entonces había un 40% máis de fumadores dos que hai a día de hoxe. E se falamos de deixalo, temos que dicir que aí os novos sí que lles custa un pouquiño menos, deixano máis entre o grupo de 16 e 24 anos e os que máis lle custa son os fumadores de máis de 45. Bueno, eu digo claramente, Rocío, os que non fumamos temos a sorte de non ter caído, porque estou cheo de amigos e amigas fumadoras que me rodean, a verdade cada vez menos, e de verdade, falamos dunha droga que atrapa e da que é moi difícil de sair. E isto é así, e os médicos dino claramente, fumar é o peor que nos podemos facer a nós mesmos, a nosa saúde, porque os riscos están máis que comprobados, están máis que estudados e vémolo no día a día. Fixadevos, dinos os expertos que merece a pena deixar de fumar, porque o noso corpo xa nota os efectos nos primeiros días que deixamos de fumar. E por iso, hoxe quixemos visitar unha farmacia para ver que métodos nos poden axudar nesta tarefa complicada, seino de deixar atrás os pitillos. Natalia, farmacéutica, fálanos das pastillas que todos coñecemos, que funcionan moi ben, de verdade, pero tamén de outros métodos máis curiosos, como spray e chicle, como que vades ver. Ben diferente. Ti fumas? Xa non, fumaba. Vamos, que deixaches de fumar, hai canto? Pois haberá un ano e pico xa. Xa fai bastantes anos intentar outra vez, pero bueno, aguantei 3 meses e volvín. Que dirías que é o máis complicado de intentar deixar de fumar? A rutina, cambiar de rutina, porque eu creo que xa é máis o feito de acabar de comer e teño eso xa por costumbre ou o mero feito de estar co pitillo na man. Algúnha vez deixou de fumar ou intentou? Intento moitas veces, pero é un vicio malo. Por que diría usted que é fumadora? Fago porque me gusta, se non me gustara farione, niña, por Dios. Natalia, ti notas que se chegue cada vez máis xente á farmacia buscando algún método para deixar de fumar? Bueno, sí, sobre todo veñen a pedir información. Cales serían os métodos máis empregados para deixar de fumar? Istos son comprimidos, como caramelos. No momento en que ti tes unha necesidade de fumar un pitillo, metes un na boca e o vas chupando pouco a pouco. Este é un spray que é sublingual, e o que se fan é pulverizacións debaixo da lingua. Os chicles é como se dixéramos os máis difíciles. Tes que mascar un pouco hasta que notas un sabor amargo. En ese momento tes que pegalo o carrillo hasta que ti notas que ese sabor desaparece, entón volves a mascar outra vez. As pastillas tes dereito unha caixa ao ano, o sea, un intento ao ano. Ao principio necesitas máis cantidad de comprimidos ao día e logo vaise disminuindo progresivamente. Que método empregaches ti? Era unha medicación que cubría a Seguridade Social. 5 os primeiros días, despois baixaba a seguinte semana un pouco máis ata que o corpo se te acostumara. Deixalo de golpe, porque se vou paulatinamente non me surte moito efecto. No, deixalo radical. Imagínate que somos fumadores, que deixamos de fumar. A partir de que momento empezamos a notar xa o cambio no noso corpo? Inmediatamente. Tens que pensar que se fumas un pitillo, aí estás aumentando a frecuencia cardíaca e subindo a presión arterial. Entón, se ti deixas de fumar, xa en minutos esa frecuencia cardíaca xa vai baixar. E ten previsto deixar de fumar? No, vou morrer antes. Que consello lle das entón á xente que aínda non fuma? Que non empece. Eu sempre yo digo a persoa que ven solicitando, ti estás seguro de que queres deixalo porque necesitas un método e necesitas vontade. E se queres, podes. Esa é a frase, se quere podes, é complicado, ben o sabemos, pero mirade, por exemplo, o tabaco é a principal causa
que provoca cancro de pulmón, causando máis do 80% dos cancros de pulmón. E ollo, que o cancro de pulmón aquí na nosa comunidade en Galicia é dos máis mortíferos, dos que máis matan. 7:54 da tarde. Cristian Bispo, enfermeiro, moi boas tardes. Moi boas tardes, David, Rocío. E temos unha boa nova, Cristian, porque falamos de cribados de cancro de pulmón e agora en Galicia esténdense a toda a comunidade, non si? Sí, temos esa nova recente, que xa saiu en todos os medios, e ao final o que se pretende, como decían ao longo do vídeo, e vos mesmos sinalastes, a importancia de detectar de forma precoz este tipo de patoloxía, o cancro de pulmón, é unha patoloxía que afecta a moitos dos galegos e galegas, por desgracia, máis os galegos concretamente, a nivel de territorio nacional, seguido tamén un pouco dos asturianos e os de Castela e León. Por tanto, con estos cribados, que facemos? Detectar canto antes esta enfermidade en estadios iniciais para poder actuar e establecer un tratamento precoz, canto antes. E Cristian, para que a xente se anime a facer estas probas, contanos en que consisten. Este tipo de cribados, ao igual que existen xa outros, como seguramente que a poboación xa coñece, como de mama, o de cervix, o de próstata, o de cancro colorectal, son moi sinxeliños, Ao final, o que aviso eu agora que me gustaría facer chamamento que a xente, moitos dos seleccionados vanlle chegar perto de 50.000 galegos, que lle chegará unha SMS, igual que lle está chegando estes días pola campaña de vacinación da gripe, da COVID, pois é un SMS informativo. Entón, de verdade, invito a que participen, e con ese SMS vai adherido unha enquisa para coñecer o hábito tabáquico, con eles os galegos de entre 55 e 74 anos son os elegidos a participar neste piloto que se está realizando. Xa se fixo con anterioridade nunha área no Centro de Saúde na Coruña, con moi bons resultados, nos que se detectaron algún positivo por aí que outro. Entonces, gracias a iso, pretendemos que se acepte, se faga. Unha vez que acepten a invitación, realizarás unha proba de imaxe, para afiliar ese tipo de patoloxía tumoral, que é un TAC de baixas emisións, vale? Non fai dano, non lastima, nin é nada cruento, a radiación é moi baixiña, e con isto estaremos atallando este problema que é o do cancro de pulmón e detectando o antes posible, porque moitos dos que se coñecen, cando chegamos a eles xa é moi tarde, despois, o desafío, o desenlace sempre é moito máis difícil para os profesionais sanitarios e para os pacientes e familiares. Cristian, falas de case 49.000 galegos que poden participar neste cribado, 55 a 74 anos. Falamos de xente fumadora, non fumadora. En que consiste este respeto? Sí, fundamentalmente son fumadores ou exfumadores con menos de 10 anos de abstinencia e con exposición igual ou superior a 20 paquetes de cigarrillos ao ano, Entón, sí que ten que haber esa relación especial co tabaco, Ou xa non selo, pero que sí hubo no pasado ese contacto co tabaco, que xa, como ben dixestes, é a relación fundamental e o responsable de entre o 85 e o 90% dos casos de cancro de pulmón, vale? Si que hai un componente xenético hereditario, unha componente tamén de exposición a gases e calidade do aire, como falamos, por exemplo, do garradón que vos pode soar, pero sin dúbida alguna o tabaco é o principal componente deste tipo de patoloxía, por lo tanto está nas nosas mans poder actuar, É importantísimo, Cristian, tamén coller calquera enfermidade que teñamos nas fases iniciais, precisamente para atacalo canto antes. Sí, diso se trata, ao final, con estes cribados, ao final, ca prevención secundaria, Moita destas patoloxías nas súas fases iniciais son asintomáticas, moitas delas poden acompañarse de síntomas inespecíficos no primeiro momento, e pasan desapercibidas, E cando acudimos moitas veces ao médico, falando no caso do cancro de pulmón, por esa disfonía, por esa tose que non pasa, por moitas manifestacións, incluso falando de dor a nivel torácico, pero claro, cando chegamos por aí é que xa ese tumor que temos no pulmón xa está comprimindo esos outros órganos e outros músculos axacentes, Cristian, ben paga a pena mirarse 1.133 falecidos no ano 2023 polo cancro de pulmón. 1.133 falecidos en Galicia. En fin, Cristian Bispo, enfermeiro, unha vez máis, grazas por estar connosco, aínda que sexa de forma virtual, e sempre explicarte así de ben. Dende lonxe, pero moitas grazas a vos, un placer vervos.
Graciñas, Cristian, o placer dende logo é noso. Temos que seguir falando de temas de saúde, e temos que falar da sarna, porque parece que se están disparando os casos, e moito ollo porque